Entre os reinos de Castela e Portugal existiu unha república independente que se podería comparar coa actual Andorra. Falamos do Couto Mixto, a Andorra galego-portuguesa. Coa independencia do Reino de Portugal apareceu un microestado que actualmente é coñecido por moi poucos, o Couto Mixto. Realmente ese é o seu nome en galego, porque en castelán é Couto Mixto e en portugués é Couto Misto. Este microestado ocupaba o que actualmente son as parroquias de Santiago de Rubias e Rubias, pertencentes actualmente ao concello de Calvos de Randín, e Meaus, actualmente coñecido como As Maus e pertencente ao concello de Baltar. A súa capital atopábase en Santiago de Rubias. O nome deste peculiar microestado deriva das palabras latinas cautum, que se refire a un lugar cercado, e mixtus, mesturado e... Voltando ao mapa, en 1864 estimouse que a súa superficie era duns 26,7 km² e era habitado por unhas 1000 persoas. Ademais, crese que o número de habitantes foi en aumento grazas ás súas políticas. O Couto Mixto daba asilo a fuxitivos de Castela e de Portugal excepto se cometeran delitos de homicidio ou outros de sangue. Existía un camiño privilexiado que partía do Couto Mixto e atravesaba Calvos de Randín ata chegar a Tourén, delimitado por mourons ou marcos de pedra empregado para o tránsito de persoas e mercadorías, e polo que non podían realizar ningunha aprehensión dentro dos seus límites, nin de contrabando, nin podían molestar os seus usuarios. Os habitantes do Couto non necesitaban de licenza para o porte de armas de calquera clase, de caza ou de defensa, nin dentro do Couto, nin no camiño privilexiado. Ademais, todos os cidadáns deste estado non colaboraban cos exércitos casteláns e portugués nin tiñan un propio, e tampouco tiñan que pagar tributos a ditos estados. Unha das cousas que máis chama a atención é a nacionalidade dos cidadáns do Couto Mixto, ou eran de nacionalidade castelá ou de nacionalidade portuguesa. E decidían eles. O Couto Mixto era un estado democrático. As cabezas de familia das 3 aldeas elixían a un alcalde ou xuíz cada 3 invernos. Este xuíz levaba a cabo as funcións legislativa, administrativa e xudicial. A historia deste microestado comezou a rematar en 1851. Ese ano formouse a Comisión Mixta, coa que os estados español e portugués intentarían dividirse o Couto Mixto. A primeira proposta, realizada en 1856, foi que a división se realizara seguindo o río Salas, co cal Santiago de Rubias e Rubias serían portuguesas e Meaus española. Esta proposta foi denegada polo representante español. En 1963 realizouse a segunda proposta coa que Santiago e Meaus pertencerían a España. Esta proposta foi denegada e os habitantes do Couto Mixto elixiron a Delfín Modesto como xuíz para intentar frear os abusos continuos e a violación da soberanía cometida polas autoridades portuguesas e españolas. O 29 de setembro de 1864 asinouse finalmente o acordo no que España quedábase coas 3 parroquias e, a cambio, entregaba 3 aldeas promiscuas que estaban a poucos kilómetros ao leste do Couto. Estas 3 aldeas eran Souteliño da Raia, Lamadarcos e Cambedo. Delfín Modesto renunciou ao cargo cando a disolución era inevitable. Foi sucedido por outro xuíz, que rematou o seu mandato coa anexión formal do territorio. O 23 de xuño de 1868 na Igrexa de Santiago ratificouse o tratado e entregáronse os territorios. O 27 de xuño en Souteliño realizábase unha cerimonia de entrega da aldea a Portugal e, ao día seguinte, realizábase en Cambedo e Lamadarcos. O Tratado dos Lindes entrou definitivamente en vigor o 5 de novembro de 1868. Na actualidade, Cambedo pertence a Montalegre e, Souteliño e Lamadarcos, a Chaves. As 3 aldeas do Couto foron anexionadas nun principio ao concello de Baltar, pero os habitantes de Santiago e de Rubias reclamaron a súa inclusión en Calvos de Randín. O 29 de maio de 1870, a inclusión neste concello foi concedida pola Deputación de Ourense, que creou para levala a cabo a Parroquia de Rubias dos Mixtos. Conta a lenda que unha princesa desterrada a piques de dar a luz, quedou atrapada mentras fuxía pola Serra da Pena. Entre terribles dores desfaecía cando foi atopada polos veciños do Couto. Agradecida, concedeulles a independencia e os privilexios cando foi raíña.
Desde 1998 existe a Asociación de Amigos do Couto Mixto, que ten como finalidade recuperar a súa historia. Sabías da existencia do couto mixto? Déixanolo nos comentarios e lembra que podes suscribirte e seguirnos nas nosas redes sociais.